É tempo de castañas e nada mellor que comelas facendo festa. Estamos celebrando a festa das castañas. Con meigas e castañas asadas e o que veña. As persoas usuarias do Centro de Maiores de Pol recibiron as de Trabada con música e xogos. Bueno, nos recibieron muy bien y estamos haciendo juegos, bailaron. Yo no puedo bailar, que tengo las rodillas mal, y lo estamos pasando muy bien. E con xuros. No augardente quedando así purificadas. Unha queimada que beberon como se de lixeira sangría se tratase. Unha xornada lúdica para estreitar lazos e promover o envellecemento activo. Se sale un pouco de todos os días, se sale un pouco, sí. E moi ben, moi ben, moi ben. Se pasa agradable e nada máis. Logo iremos nos alá, non sei cando, pero iremos nos alá tamén. Con músicos e con baile e cos de Trabada, pasámoslo moi ben. Coa merenda chegaron as castañas e con elas lembranzas da nenez. Primeiro había que chamabas unhas mordazas que lles facían así para buscar a castaña dentro, porque senón pinchaban. E bueno, xa case as collemos ali, case as comíamos ali, e senón pues, traíamos para a casa cocinas ou asadas, ou bueno. Tamén en Ribadeo esta semana recendeu a magosto. Mentres fora asaban castañas, no interior afanábanse preparando as seguintes para a grella, o son do cancioeiro popular. Para min é unha alegría grande poder estar aquí e celebrar estas cousas que son importantes na vida. Mentres comían, como máis me gusta es asada, la castaña. Pero bueno, la cocida tamén está moi rica. E bailaban, tamén afloraron os recordos. Facíamos o lume e como daquela había castañas en todos os sitios, pois despois metíamos as castañas ali naquele fogo que tiñamos e ali merendábamos, que bueno. Cabazas, meigas e cabeiras adornan estes días as residencias da Deputación.